Miguel Tellado lamentou que o PSDG protexa as empresas hidroeléctricas para tapar a súa neglixencia e complicidade no fraudulento baleirado dos embalses da conca estatal Miño-Sil. Mentre as eléctricas baleiraban os encoros, o presidente da Confederación Hidrográfica e secretario de organización do PSDG-PSOE se adicaba a escribir cartiñas criticando a todos aqueles que cuestionaban o liderazgo do señor Gonzalo Caballero. José Antonio Quiroga estaba moito máis preocupado pola sucesión que se ten aberto no seu partido que polas súas responsabilidades públicas como presidente deste organismo. Así mesmo, criticou a actitude do BNG, que con único obxectivo de sacar rédito político, pose do lado das empresas que se lucran a costa do noso medio ambiente. Compre sinalar que, pese a que as empresas afectadas dependen do Executivo Central, a Xunta foi a única administración que tomou medidas e xa incoou expedientes sancionadores, fronte a deixadez e pasividade do goberno de Pedro Sánchez, que permitiu esta grave manobra especulativa.